Multitudinarias protestas en apoio ao pobo palestino o paso da Volta Ciclista polas Rías Baixas. En Poio, milleiros de persoas concentráronse na Ponte da Barca, mentres que en Pontevedra a mobilización tivo lugar na zona da Rúa Manuel del Palacio. Os manifestantes protestaron contra a participación de Israel, acusando a organización da Volta de branquear o xenocidio en Gaza. Que tal, saúdos? Dúcias de axentes da Garda Civil blindaron o paso do pelotón por estas zonas para garantir a celebración da etapa, que acabou sendo cortada 8 kilómetros antes da súa meta por mor das protestas. Vémolo xusto despois dos titulares. 2 homes feridos nunha pelexa a martelazos na zona de Trabanca Abadiña, en Vilagarcía. Os feitos tiveron lugar na Rúa Pena contra as 8:30 desta mañá. Segundo a policía local, o asunto pode que teña que ver co tráfico de drogas. Tremendo susto este mediodía en Marín. Unha persoa resultou ferida na explosión dunha bombona de butano no interior da súa vivenda na rúa Méndez Núñez. Tamén foi necesario atender un peón que se viu afectado a nivel auditivo polo estrondo. Hai cuantiosos danos materiais. O albergue de peregrinos da Chaínza en Noia non pode entrar en funcionamento ao carecer de conexión de auga e saneamento e funcionar aínda con luz de obra. O novo goberno municipal acusa o executivo saínte de deixar as obras a medias buscando só titular. Din que xa están a traballar para tratar de solucionar os problemas. Volta ao cole solidaria en Boiro. A Asociación Boirense de Empresas lanza a campaña Volta ao cole, cada compra suma. Desenvolverase do 10 de setembro ao 5 de outubro e terá tamén un fin solidario. Cada compra que se realice durante este período xerará unha doazón de 10 céntimos á Cruz Vermella. E as burras Dinamita e Farruco non tiveron competidores na carreira de San Miguel de Deiro en Vilanova. A parroquia acolleu esta popular cita enmarcada nas festas de San Roque do Monte. A carreira cumpriu esta edición 103 anos de historia. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos con esas protestas en Poio e Pontevedra contra a participación de Israel na Volta. Multitudinarias protestas en apoio ao pobo palestino ao paso da Volta Ciclista polas Rías Baixas. A etapa de hoxe acabou sendo cortada 8 kilómetros antes da meta por mor desas protestas. En Poio, milleiros de persoas concentráronse na Ponte da Barca, mentres que en Pontevedra a mobilización tivo lugar na zona da Rúa Manuel del Palacio. Os manifestantes protestaron contra a participación de Israel, acusando a organización da Volta de branquear o xenocidio en Gaza. Dúcias de axentes da Garda Civil blindaron o paso do pelotón por estas zonas para garantir a celebración da proba. Centos de bandeiras de Palestina ondearon hoxe en Poio e Pontevedra o paso da Volta Ciclista a España polas Rías Baixas. Milleiros de persoas acudiron á chamada para amosar o seu rexeitamento á participación do equipo de Israel nesta proba e denunciar o xenocidio do Estado hebreo a Gaza. Consignas como esta foron constantes dende moito antes de que pasase o pelotón pola Ponte da Barca, pouco despois de 1:15 do mediodía. Este foi o punto de encontro dos manifestantes que xa comezaban a congregarse nesta zona pasadas as 11:30. Aseguraban que este era o lugar onde había que estar hoxe en defensa dos dereitos humanos e contra a barbarie. Son 70.000 persoas asesiñadas, masacradas, 23.000 nenos. O mundo está parado, o mundo non fai nada, é unha verdadeira vergoña. Isto é unha cuestión de humanidade, de impedir un asasinato cruel e injusto. Lle están quitando a súa terra, lle están quitando a vida aos nenos, que son o futuro do país, e non podemos permitilo. Eu personalmente ver un xenocidio retransmitido en directo
non me permite ficar na casa. Non se pode consentir este xenocidio porque é un xenocidio e queremos apoiar o pobo palestino. Os manifestantes, entre os que había tamén representantes de formacións como o BNG ou o Partido Socialista, cargaron tamén contra a organización da Vuelta a España por permitir a participación do equipo israelí. Entenden que a vara de medir é distinta para este país o que se lle permiten cousas que a outros non, como a Rusia no seu día sendo expulsada de eventos culturais e competicións deportivas. Creen que nesta ocasión o que se está a facer é un branqueamento dun país que entenden non debería poder participar en probas como a Vuelta. Está facendo o que se chama un sport washing, ¿no? Intenta normalizar Israel fora das fronteiras palestinas, como se non estivera pasando nada. Unha total provocación que participe un equipo de Israel en calquer competición, en Eurovisión, en calquer acto cultural, acto deportivo que haxa no mundo. É unha verdadeira provocación, porque son os nazis do siglo XXI. E a participación deles, pois igual que me parece moi mal que participen en Eurovisión. Si hai castigados a outros países donde prohibiron que esos deportistas participaran nos eventos deportivos. E por que non en este? Nós non queremos nin que caigan os ciclistas, nin que se lastimen, nin que nada. Este era o momento no que chegaba a Ponte da Barca o pelotón custodiado por un amplísimo despregamento da Garda Civil, axentes a pé, en coche, en moto e mesmo desde o aire para garantir a celebración desta etapa. Ruido enxordecedor no momento do paso dos ciclistas, unha imaxe que finalmente se acabou producindo a pesar dos chamamentos a separar o deporte do resto, como facían nas últimas horas o presidente da Deputación de Pontevedra a través das súas redes sociais para non manchar, dicía, a imaxe das Rías Baixas, declaracións que hoxe tamén se criticaban aquí. O que mancha a imaxe das Rías Baixas é inacción, é quedarse de brazos caídos diante dun xenocidio, é permanecer equidistante. Creo que isto é amosar a dignidade dun pobo para con outro. Chámalle liberdade a facer unha carreira e non a deixar que, en fin, que o goberno israelí asesine xente inocente. E Mario Ruxe que había na barca de intentar cortar a ponte, finalmente o paso dos ciclistas foi rápido e sen ningún atranco. Minutos despois, o pelotón chegaba á rotonda da rúa Manuel del Palacio, xa en Pontevedra, onde se repetían as consignas nunha protesta a que tamén se sumou o alcalde da cidade, Miguel Anxo Fernández Lores. Bueno, esta 16ª etapa da Vuelta arrancouse en complicacións dende Combarro, en Poio. A contorna do Porto e da Praza da Chousa concentraron os equipos e as presentacións dos ciclistas antes do inicio da proba. Pouco despois da 1 do mediodía realizouse o corte da cinta e a saída neutralizada do pelotón, todo en medio dun amplo dispositivo de seguridade. Combarro, no Concello de Poio, entregouse esta mañá para exercer como punto de partida da 16ª etapa de la Vuelta Ciclista a España. Un amplo dispositivo mantivo o tráfico cortado na contornada Praza da Chousa para acoller todo o despregamento da proba deportiva. Traer a volta a Poio para poder mostrar e trasladar a todo o mundo pois o que somos, cale a nosa ría, o entorno, o Mosteiro de Poio, Combarro, a Illa de Tambo, as mariscadoras, os bateeiros, os mariñeiros, e é o que estamos mostrando, é dicir, o que é Poio. E creo que pois é unha oportunidade única, repito, un día histórico para o noso concello e queremos aproveitar esta oportunidade. Ao redor das 11 da mañá, a zona do Porto comezou a bulir de actividade. Ademais do traballo dos equipos dos clubs ciclistas participantes, moitos veciños e turistas comezaron a concentrarse na zona para non perder o inicio desta cita. Nos ha coincidido las vacaciones. Estuvimos ayer aquí en Cambarro y vimos que salía la vuelta de aquí y hemos dicho, pues vámonos a ver la vuelta, hombre. Muy bien, llevamos aquí toda la mañana esperando porque mi marido es aficionado de la bicicleta y bueno, para la ocasión que nos ha coincidido, yo cómo no me voy a ir a verlo ahora mismo. Muy emocionadas. Por primeira vez verlos aquí en persona. Creo que queda un pueblo moi pequeno, non para tanto. Hai moito xente e aparte vou para o pueblo, porque fai o pueblo como turístico que é, pois dalle vida a todo isto. Y soy muy aficionada también a la bicicleta, así es que me encanta todo esto. Nos encontramos con esto de casualidad, íbamos rumbo a Combarro
y nos encontramos con esto y nos detuvimos porque nos encanta la bicicleta. A unha do mediodía as autoridades procedían ao corte da cinta, despois o pelotón iniciaba a saída neutralizada. A nivel de provincia pois non podemos estar máis orgullosos e máis satisfeitos de que esta aposta que fixemos, porque a Volta tuvera unha etapa na provincia de Pontevedra con unha ocasión magnífica para mostrarlle a máis de 180 países todo o que é as Rías Baixas, o encanto que hai aquí desde o punto de vista paisaxístico, desde o punto de vista deportivo, que somos a provincia de deporte, isto tamén que se ten que mostrar a todo o mundo. Outro dos momentos do paso de la Vuelta por Combarro protagonizaron dos axentes da Garda Civil, o pontevedrés Daniel Barcia e a súa parella Silvia Mora. Trala presentación do persoal e os medios que forman a Unidade de Mobilidade e Seguridade Viaria do Corpo que dá cobertura a la Vuelta, el aproveitou para pedirlle matrimonio, con anel incluído. A pesares das protestas ao longo do trazado contra a participación do equipo Israel Premier Tech en sinal de apoio ao pobo palestino, en Combarro a proba arrancou con normalidade. Iso sí, a diferenza do que se fixo cos demais equipos participantes en la Vuelta, a organización decidiu non presentar antes da proba o equipo israelí. Dous homes feridos nunha pelexa a martelazos na zona de Trabanca Badiña, en Vilagarcía. Os feitos tiveron lugar na rúa Pena contra as 8:30 desta mañá. Foi unha persoa que alertaba a policía local de que se estaba a producir unha liorta, segundo dicía, con instrumentos de ferraxería. Cando os axentes chegaron ao lugar, atoparon na rúa abundante sangue e un home de mediana idade, alrededor dos 50 anos, tendido no chan convulsionando. Foi trasladado ao Hospital do Salnés. Pouco despois tamén foi localizado o outro home implicado nesta pelexa que liscara do lugar. Tamén presentaba lesións e foi trasladado ao Salnés, onde permanece custodiado pola Policía Nacional. Tamén nesa zona aparecía a ferramenta empregada nesta disputa, un martelo. Segundo a Policía Local, o asunto pode que teña que ver co tráfico de drogas. Tamén en Vilagarcía, novidades no caso do matricidio da rúa Duque de Rivas. Quedou en liberdade o fillo da víctima, o mozo de 22 anos, detido pola súa presunta implicación na morte da súa nai. A xuíza entende que a súa actual situación médica non permite nin que se lle lean os seus dereitos, nin que preste declaración. O rapaz continúa ingresado na UCI do Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo, con feridas graves, logo de precipitarse o baleiro dende o terceiro andar, no que aparecía morta a súa nai con signos de violencia. Indican dende o xulgado vilagarcián que ao existir un prazo máximo de detención que non se pode superar, tomouse esta medida de deixalo en liberdade, quedando o centro médico na obriga de comunicar á xustiza calquera cambio na súa situación. O hospital tamén queda comprometido a dar aviso á policía para que asegure a súa posta a disposición xudicial cando se dean as condicións para poder facelo. A sección compostelá da Audiencia Provincial da Coruña acolle este mércores o xuízo contra dous pobrenses acusados dun delito contra a saúde pública na modalidade de tráfico de drogas. A Fiscalía pide para cada un deles unha pena de 6 anos e 6 meses de cadea por distribuir cannabis a estudantes en varios centros educativos do Concello da Pobra. Para realizar as transaccións utilizaban a un menor de idade que realizaba as entregas ou poñía en contacto os acusados cos posibles compradores. Os feitos aconteceron entre setembro de 2020 e febreiro de 2021, período no que chegaron a realizarse entregas case a diario. No rexistro domiciliario practicado o 9 de febreiro na vivenda dun dos acusados, os axentes comisaron preto dun 100 de gramos de resina de cannabis cun valor no mercado ilegal de preto de 600 euros. Ademais das penas de cadea, a Fiscalía solicita unha multa de 4.000 euros para cada un. E tremendo susto este mediodía en Marín, unha persoa resultou ferida na explosión dunha bombona de butano no interior da súa vivenda na rúa Méndez Núñez. O home puido sair da casa polo seu propio pé, pero tivo que ser evacuado por unha ambulancia debido ás queimaduras no seu corpo. Finalmente foi trasladado ao complexo hospitalario universitario da Coruña. Tamén foi necesario atender un peón que se viu afectado a nivel auditivo polo estrondo. A explosión provocou importantes danos no inmoble
inmoble, unha pequena vivenda antiga situada entre dous edificios. Ademais de reventar as fiestras, varios obxetos caeron á rúa dentro do interior da casa. Ao lugar acudiron os axentes da Policía Local, a Policía Nacional e os bombeiros do Morrazo. Ademais, un técnico municipal realizará un informe sobre o estado no que queda o inmoble logo da explosión para tomar as correspondentes determinacións para garantir a seguridade. Polo momento será valado e apuntalado e buscarase unha empresa para a súa demolición. Bueno, a volta da publicidade estaremos, entre outros puntos, en San Miguel de Deiro, no concello de Vilanova, onde acaban de celebrar a súa tradicional carreira de burras. Dinamita e Farruco foron os protagonistas da xornada. Aquí continuamos nas novas en Canal Rías Baixas. O albergue de peregrinos da Chaínza en Noia non pode entrar en funcionamento ao carecer de conexión de auga e saneamento e funcionar aínda con luz de obra. O novo goberno municipal acusa o executivo saínte de deixar a obra a medias, buscando, din, só o titular. Din que xa están a traballar para tratar de solucionar estes problemas. O edificio en cuestión, situado nunha das naves da antiga fábrica de curtidos da Chaínza, xa está rematado e listo para o seu uso. Aínda así, o Concello non pode poñelo en funcionamento ao carecer de conexión de auga e saneamento e estar funcionando con luz de obra. Se encontra nunha situación na que o edificio non é usable porque non ten ningún tipo de suministro nin de saneamento formalizado. É dicir, non hai unha conexión de luz de obra que non é suficiente para o correcto funcionamento do edificio, non hai cuadro de instalación, nin hai suministro de agua, nin saneamentos conectados. Estamos traballando en eso e creemos que en menos de un mes ou como moito en dous, vai estar dotado desto para poñelo operativo. Cabe lembrar que foi unha das obras estrela do anterior goberno municipal liderado polo Partido Popular e o Noia. A súa rehabilitación integral foi posible grazas a unha subvención dos fondos da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, a GADER, e do propio Concello, cun investimento de preto dos 500.000 euros. A idea era convertelo no primeiro albergue do camiño de Muros Noia cara a Santiago, pero polo de agora a súa posta en funcionamento deberá agardar. A colaboración entre a Comisión pola Recuperación Histórica do Barbanza e o BNG de Ribeira permitirá poñer en valor a dous ribeirenses represaliados durante a ditadura franquista, ademais de elaborar publicacións sobre a figura de Enrique Fernández Sendón e Vicente López Novo. Promoverán tamén unha serie de recoñecementos para dar a coñecer a súa historia tras anos silenciados. Enrique Fernández Sendón naceu en Ribeira en 1909 no seo dunha familia acomodada. A súa traxectoria vital levouno a formarse e exercer como xornalista en Madrid, onde se relacionou con ilustres persoeiros da cultura durante a República. Tras a Guerra Civil foi detido e enviado a un campo de concentración do que saiu en 1940 para volver a Ribeira coa súa familia, marcada polo fusilamento do seu irmán Manuel. En 1940 regresou a Ribeira, ao seo dunha familia enloitada pola perda de seu irmán Manuel. El faleceu en 1954, en concreto 29 de novembro. Ele Fersenco, o seu pseudónimo, foi sempre unha persona comprometida coa democracia e co progreso. O noso veciño que queremos recuperar e dignificar perteneceu a unha xeneración, da chamada dos novos, non? Que admiraba a pintura de Maside, a poesía de Manuel Antonio, a talla intelectual de Rafael Dieste, e que miraba o futuro dos anos 30 do século pasado con gran optimismo. A súa figura fora recuperada nos anos 90 por Xosé Luís Axeitos e o Xio Bobillo. Este libro que temos hoxe aquí é moi difícil de atopar e nós queremos precisamente saltar esta eiva, non? Pretendemos reeditar o estudo e, ademais, publicar toda unha serie de documentos hoxe inéditos, que sería a novedade fundamental, sobre todo correspondencia entre Enrique e gran parte da intelectualidade galega e española.
A outra figura que busca recuperar a comisión é a de Vicente López Novo, alcumado Rufino, sindicalista que acabou por integrarse nunha agrupación guerrilleira que operaba na clandestinidade. Foi capturado e abatido en 1948. Sospeitase que os seus restos permanecen na foxa común de Teo, cuxa excavación comezará este mes. Hoxe, Vicente López Novo é lembrado non só como guerrilleiro abatido en 1948, sino como parte da longa cadea de homes e mulleres que desde lugares humildes como Ribeira asumiron o risco de opoñerse ao franquismo e deixaron a súa pegada na historia da loita pola liberdade en Galicia. A recuperación da súa memoria supón un paso máis na dignificación das vítimas da represión franquista, contribuindo a construir unha sociedade que recoñeza a historia e o sacrificio dos que loitaron pola liberdade. E quero recordar que dentro dunhas semanas a fosa de Teu vai ser excavada, polo que nos gustaría poñernos en contacto con os familiares e que contamos tamén co apoio do Concello de Ribeira. Ademais de publicar documentación histórica sobre a contribución destes dous ribeirenses á loita pola liberdade e os dereitos humanos, a Comisión promoverá outros recoñecementos como o nomeamento de rúas ou a reedición do libro sobre Fernández Sendón. O BNG colaborará con esta e outras iniciativas similares en aras de seguir a dar cumprimento á Lei da Memoria Histórica. Máis cousas, a Asociación Boirense de Empresas lanza a campaña Volta ao Cole, cada compra suma. Desenvolverase do 10 de setembro ao 5 de outubro e terá tamén un fin solidario. Cada compra que se realice durante este período xerará unha doazón de 10 céntimos da AVE á Cruz Vermella. A patronal boirense presentaba esta mañá a súa nova campaña, esta vez co lema Volta ao Cole, cada compra suma. Desenvolverase dende mañá mércores 10 de setembro ao 5 de outubro. Pero ademais de ter como obxectivo incentivar as compras no comercio local, a proposta terá tamén un fin solidario, xa que a AVE destinará por cada compra que rexistre o seu ticket na súa web 10 céntimos para a Cruz Vermella. Queremos, pois, ademais de incitar a xente e animar as compras locais, tamén queremos incidir en que vamos a reforzar o noso compromiso social da man da Cruz Vermella. Explico agora o porqué, porque cada ticket que se suba nesta franxa de tempo, pois vai a doar 0,10 céntimos á Cruz Vermella. Dende a Cruz Vermella agradeceron este xesto por parte da patronal local, xa que co recadado vai a permitirlles poder axudar a moitas familias que o necesitan nestes momentos. Lo que va a hacer es, de alguna manera, ayudar a las familias más necesitadas a llevar este mes de septiembre complicado que tenemos, que es con la vuelta al cole. Lo cierto es que en Boiro, si de un lado colocamos a la Asociación Boirense de Empresas con esta directiva, con Daniel a la cabeza, una directiva que está súper activa y súper solidaria, y con el Concello de Boiro también muy comprometido con la causa social, y en el otro bando colocamos al pueblo de Boiro, un pueblo que tiene el cartel de pueblo solidario desde siempre, evidentemente garantiza un éxito total en la campaña. A campaña conta tamén co apoio do Concello, que ve nela unha forma de promocionar o comercio local. Eu creo que isto é un punto moi clave para decir que temos un concello no que se pode vivir ben e que ademais que demostramos cada día que somos solidarios con aquelas persoas que ao mellor non teñen tanta suerte e son máis vulnerables. A campaña chegará ao seu remate o día 6 de outubro cun sorteo final dun ordenador portátil HP entre todos os tickets rexistrados. O Concello de Ribeira entregou os premios aos establecementos gañadores do concurso de escaparatismo Artemar. O Azar de Ujo, Papalarpadas e a Froitería Fresas foron os tres locais que contaron con máis votos do público. Como cada ano, o Concello de Ribeira convocou un concurso de escaparatismo durante a celebración da Feira Artemar, co fin de que os locais comerciais participen tamén deste evento con decoración mariñeira integrándose cos postos do mercado artesán. O concelleiro de Turismo fixo entrega esta mañá dos premios aos propietarios dos tres establecementos máis votados, a tenda de doces Papalarpadas, a Froitería Fresas e o Bazar de Oujo, que por segundo ano consecutivo acadou o recoñecemento do público. Para min unha alegría, porque é o reconocimiento dos meus clientes e dos visitantes da ciudad. Participo sempre en todo o que podo
e intento innovar cada ano. Este ano foi todo dedicado, como era para a Feira de Arte Mar, todo redes, todo conchas, faros, veleros. Dende o Concello destacaron a alta participación do tecido comercial que un ano máis se sumou a esta iniciativa, contribuindo a facer de Arte Mar unha feira cada vez máis exitosa. Parece que foi un auténtico éxito este ano, tuvemos un récord de visitantes, os postos cada vez van a máis, así como noutro momento tuvemos un punto de inflexión no que nos costaba traer postos a Ribeira, pois a localización de toda a feria facía un pouco complicado que a xente percorrera toda, ou facer desta forma lineal como se levamos facendo 2 anos, xa empezan a animarse máis, cada vez estamos conseguindo que se aproxime máis á zona de Bando do Río, e pola parte dos negocios simplemente agradecerlles unha e mil veces o esforzo que fan, pois por exemplo aquí no Bazar de Aujo teñen unha galería, xa non é un escaparate no que fan un esforzo enorme para poder crear esa simbiosis entre o que é a Feria Arte Mar, despois o propio negocio seguimos procurando que na medida do posible non se tape ningún escaparate, polo tanto creamos esa sinergia tanto entre a feria como entre os negocios. Pola parte dos negocios nos din que este ano foi moi ben, desde logo dende a organización de Arte Mar, a xente que tuvo que vir a traballar marcharon encantados e están deseando volver. E o Museo do Grabado de Artes en Ribeira celebra este sábado a 1 do mediodía a gala de entrega do Premio Atlante que chega este ano á súa 16ª edición. Co paso dos anos o certame, un dos de maior referencia no eido da creación artística que reúne obras de grabadores de ámbito nacional e internacional, consolídase como un espazo de encontro pro mundo do grabado contemporáneo. Ademais da entrega de premios aos gañadores de cada categoría, aproveitarase o acto para inaugurar tamén a exposición cos traballos seleccionados nesta edición. E a provincia de Pontevedra segue dando pasos para posicionarse como escenario de proxectos audiovisuais. Este martes tivo lugar en Cambados un encontro impulsado pola Spain Film Commission e a Galicia Film Commission. Ali estivo tamén presente a Deputación de Pontevedra que participa nesta iniciativa denominada Programa Experiencias xunto con Formentera, Burgos e Sevilla. Estes territorios buscan posicionarse como escenario de producións audiovisuais que se convertan en experiencias turísticas sostibles, promovendo a riqueza cultural e paisaxística do país a través do cinema e das series. De feito, no encontro, a Deputación de Pontevedra avanzou na elaboración da experiencia relacionada co turismo de pantalla na provincia. Apuntaron a importancia de seguir captando proxectos sabedores de que sirven para inclinar a balanza a hora de elixir destinos turísticos. No que vai de 2025, o organismo provincial xestionou xa 46 peticións de rodaxes de series e películas en Rías Baixas. Máis asuntos. Ribeira suma unha nova agrupación á súa longa tradición teatral. Trátase da compañía Enraizadas que se vai estrear o vindeiro 19 deste mes de setembro cunha función solidaria. Kika Fernández e Loida Fernández, dúas ribeirenses apaixonadas do teatro, sumaron o seu talento para crear Enraizadas, unha nova compañía teatral que se estreará o 19 de setembro no Auditorio Municipal. Bueno, como podedes ver, a nosa compañía chamase Enraizadas Teatro. Este nome é porque as nosas raíces foron daqui, verdad? Da Escola Municipal de Teatro de Ribeira, onde nos formamos Kika máis eu fai xa 30 anos. E ademais, 3 das colaboradoras que van a participar nesta obra tamén son daqui, de Ribeira, e tamén saíron da formación do Grupo Municipal de Teatro de Ribeira. A súa proposta, Terra Trágame, levará a escena situacións da vida cotiá contadas con moito humor, a través de 7 secuencias nas que as risas están garantidas. Bueno, pois a obra consta de 7 sketches de humor, un deles a presentación, o último a despedida, no medio 7, que describen situacións que a todos nos pasaron ou nos poden pasar, nas que rematamos sempre dicindo terra trágame. Non desvelo moito máis, vámonos a reír. Esta estrea ten ademais unha vertente solidaria, posto que os 5 euros de donativo que custa a entrada irán destinados á Asociación Galega para o Acompañamento Persoal Educativo Ágape. Imos a ter entradas a 5 euros porque non só decidiron facer unha peza, unha primeira peza, senón que
e ademais decidiron facela por unhas causas benéficas. Por iso teño aquí a Sabela de Ágape, porque, pois iso, eses 5 euros, o recadado vai a ser donado a esta entidade tamén pois tan importante a nivel social. Pois nada, desde Ágape o que queríamos era dar o noso agradecemento. Estamos moi contentas de que este grupo de teatro se acordara de nós, sobre todo dadas gracias a Loida e a Kika, porque, bueno, con estes donativos das entradas vamos a poder seguir funcionando un pouquiño, facendo terapias subvencionadas, que estemos subvencionadas, terapia ocupacional, psicólogo, tamén facendo actividades cos nenos e os adolescentes do Concello de Ribeira. As entradas xa se poden adquirir tanto na sede de Ágape como en Nontacón, a Fiandeira, Perruquería Ángeles, o local da Asociación das Amas de Casa de Ribeira ou no propio auditorio media hora antes do comezo da función. E a Sociedade Filarmónica de Vilagarcía fai 10 anos de vida. Para celebralo, pon en marcha un programa de concertos que inclúe a actuación das agrupacións referentes en Galicia, a Orquestra Sinfónica de Galicia e a Real Filarmonía. Ademais, a Asociación Vilagarcía organiza outros 5 concertos de música de cámara que se estenden do mes de outubro a maio. A entrada é gratuita para os socios, mentres que o público xeral pagará entre 20 e 5 euros, dependendo do concerto. A actividade comezará o 17 de outubro no Auditorio Municipal con Cuarteto Casal a partir das 8:30 da tarde. O mes de novembro actuará a Orquestra Sinfónica de Galicia. Será o día 20 nese mesmo espazo. Xa en decembro, Vilagarcía contará cun concerto exclusivo para socios da man do pianista Tomás Seco. A actuación será no Pazo do Castriño o día 12. Tras o parón das festas, a programación musical regresa o 28 de febreiro co debut en Galicia de Era Park e o 20 de marzo é a quenda da Real Filarmonía. Os ritmos e melodías do Caribe tamén estarán presentes nesta programación con Alexis Cárdenas, Jorge Glem e Elvis Martínez, que actuarán no Auditorio Municipal o 24 de abril. O ciclo pechase co Curtis on Tour o 20 de maio. As burras Dinamita e Farruco non tiveron competidores na carreira de San Miguel de Deiro en Vilanova de Arousa. A parroquia colleu esta popular cita enmarcada nas festas de San Roque do Monte. Dinamita fíxose coa vitoria na categoría masculina dirixida por Sergio Freire. Na categoría feminina coroáronse Farruco e a súa xinete Laura Cousido. A carreira cumpriu esta edición 103 anos de historia. Fixo amosando o seu poder de convocatoria, reunindo a centos de persoas que non quixeron perder a proba. E iso que había dous elementos que xogaban na súa contra, que o salnés se atopa mergullado nos traballos de vendima e que este luns foi o día da volta ao cole da cativada. A cita completouse con xogos populares e verbena na contorna da capela de San Roque do Monte. Xa levamos aí 2 ou 3 anos aquí organizando isto. Cada ano, pois, ao ambiente xa vistes o que hai. Este é un lunes, este é un espectáculo. Aquí hai unha comisión de festas moi veterana, con moita ilusión, con moito traballo, apoiado por todos os veciños, San Roque do Monte, e que eu veño a colaborar desde hai varios anos xa, e animar tamén, como non, esta proba, que é unha das probas señeiras de toda Galicia, que cumple 103 anos. Bueno, a carreira foi dura, que a verdad que aquí hai competidores de nivel. Sí, bien, bien. Mellor que... Hombre, claro. Hai que se retire. Ahí tiene que retirarse ya. Pois así, con esta carreira de burras rematamos hoxe o tempo das novas. A actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, como sempre. Graciñas por estaren aí.